como ben explicabas, Claudia, supuxo non só a renovación dos servicios, que tamén sempre é fundamental, do abastecemento, saneamento, creo que tamén soterrarse, a iluminación pública, as redes de gas, senón tamén a humanización e a pavimentación e a peatonalización desta rúa, que non hai máis que ver como os veciños agora poden disfrutar dela realmente, ten vida. Este é un dos obxectivos que temos nesta Consellería a través dos plans Urbes, colaborar, por suposto, cos administracións locais, cos concellos, para esas humanizacións, esas renovacións de infraestructuras, ese tamén reequilibrio social e reequilibrio territorial de captación de máis poboación, que tamén sempre é necesario, unha financiación de fixadevos preto de €500.000, 30% concellos, 70% a Xunta de Galicia. Levamos xa con estes proxectos Urbe dende o ano 2010. Nos últimos 4 anos foron preto de 90 as actuacións que fixemos con os concellos, un investimento moi potente, preto dos €20.000.000, que dá mostra da necesidade de seguir axudando as administracións locais, principalmente aquelas administracións locais onde máis o necesiten, as máis quizáis as de menor poboación ou as que necesiten máis asentamento poboacional. Esta é sempre a vontade que ten esta Consellería, por suposto, e a colaboración coa administración será sempre neste sentido.